A Deputación de Pontevedra eleva a máis de 26 millóns de euros os fondos do Plan Reacpon destinado a proxectos transformadores nos concellos da provincia, unha liña que busca impulsar grandes actuacións que non serían posibles só con recursos ordinarios. Beneficiáronse, como vostedes saben, 47 concellos da provincia a través de unhas bases que eran unhas bases obxectivas, con criterios e onde ademais nos promovíamos que os proxectos foran proxectos maduros, é dicir, que de forma inmediata poderan convertirse en realidade. O Goberno provincial xa asinou os 47 convenios cos concellos que cumpriron coas bases. A presidenta provincial destaca o equilibrio co que foron repartidos estes fondos entre municipios de todas as cores, 20 gobernados polo PSOE, 17 polo PP, 8 polo BNG e 2 polos independentes. Silva contrapón este reparto co que se está a facer dende a Xunta. Firmaron 98 convenios a Xunta. De estes datos que xa lle digo, que non son de todo o ano, porque están sin subir. 77 con concellos do PP, 15 con concellos do PSDG, 4 con concellos do BNG, e 2 con concellos independentes. E o vicepresidente da Deputación aproveita para poñer exemplos concretos sobre o reparto de fondos do goberno galego. Contrapón o apoio da Xunta á reforma da PO 308 seu paso por Sanxenxo fronte ao desleixo que sofre a humanización desta estrada no treito de Poio. De repente, en Sanxenxo, convenio para humanizar, facer non sei canto, porque hasta chegar hasta ali, mira que pasa por aquí, non? A Rúa da Barca, pasa por Gombarro, non, aí non. E creo que, francamente, eu non digo que en Sanxenxo non fora necesario, pero que aquí é tan ou máis necesario que todos temos claro. Pois non. Por qué? Cal é a razón? Porque en Pollo. O Executivo bipartito aproveita para poñer deberes ao sucesor de Feijóo na Xunta reclamando que se apliquen criterios obxectivos e xustos entre todos os municipios.